Que tal, como están? Benvidos a un novo programa de Punta e Tacón. Xa saben, hoxe falamos aquí, como sempre, de deportes. E despois dunha xornada dispar pros os principais equipos da cidade, nos hoxe queremos centrarnos no Obradoiro, que parece que colleu esa senda das vitorias en cadea dous triunfos consecutivos. Unha semana pasada na cancha do Murcia, ou outro este mesmo sábado Aquí no multiusos de SAR gañaban os de Moncho Fernández o Juventud 80-67. Como decimos, queremos centrarnos nese partido e na situación que se vive agora mesmo no Obradoiro. Imos comezar con un pequeno resumo, unha pequena síntese de imaxes, das imaxes máis vistosas dese encontro do, do sábado e de seguido lles presento os meus convidados. Pois pues aí quedaban algunhas desas imaxes, como dicía, representativas dese de encontro que vivíamos o sábado, con algunha que outra curiosidade, tamén como a alegría dese de cativo que participaba nun dos concursos que se fan no, no descanso ou no, nos tempos mortos do partido. Sen máis, presento lle os meus convidados. Oxe, acompáñame por un lado Marcos Castiñeiras, membro da Peña Olsar. Marcos, benvido de novo. Había moito tempo que non falábamos aquí. Sí, facía, facía un poquinho que non estábamos. Pois pues benvido de novo. Hai que aclarar que temos o mesmo apelido, pero non somos... Non temos sí, ningún no vale, parentesco. ¿cuánto? aquí non hai ningún, ningún enchufismo ni nada parecido. Tamén nos acompaña de novo Cristina Guillén, xornalista del Correo Gallego, que segue moi de preto o obradoiro. Cristina, benvida, moi boas. Gracias. Ademais, volvemos, que tamén xa facía moito sí, tempo que, que non nos veamos nesta, eh? nesta mesa. Pois <laughs> pues imos sen máis comezar por unha pequena valoración así en xeral, de Como vistes ese encontro que, como decimos, é a segunda vitoria consecutiva. Pro Obradoiro facían moita falta eses triunfos e así chegan dous, un fora da casa e outro este sábado contra o Juventud. Si, sí, ademais, é importantísimo contra o Juventud, a nosa liga, uh -huh. moi importante vamos xa quitando estes dous partidos víase unha progresión hacia arriba bastante importante entonces víase que isto tiña que chegar de un momento a outro, era cuestión de tempo e que e que iban a chegar as victorias. E penso que non van ser, o, o sea, que non é flor dun día, que vai ser cousa que, que vamos a repetir moitas veces. Con traballo, seguindo traballando como fan, e mentre os xogadores sigan, parece que están entendendo xa o esquema e a forma de xogar do Obradoiro, entendendo o Obradoiro, e, penso que que moi ben, moi ben, moi ben. Que vai seguir así a cousa un pouco, Esperemos. non? Esperemos, si, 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 por menos ves a actitud Eh, sí. Eh, que é o máis importante con esta actitud eh, co que votan no, no campo sempre o sea, fíjate que Pusto boi, acaba sangrando cada <laughs> eso, <sí. risas> eso quer decir sí. que hai, hai moita intensidade no campo entonces eso moi bo, é a, é a base eu penso que vais a la base sí. do, dos Ti Cris tamén ves ese cambio de algunha maneira? Sí, máis que cambia a progresión, ¿no? Un pouco o que falaba Marcos, non? A verdade é que todos os jogadores e eh, o corpo técnico nos estaban a falar nas últimas semanas de eso, de que de que había unha evolución, de que as asociacións eran moi boas, de que o equipo estaba traballando moi ben. E, eh, bueno, unhas veces pensármoslo un poquito máis a sorto, veces porque eran erros, pois, pues, de... Bueno, pois pues, no, no, no propio porcentaxe de tiro pues, non chegaba, non? Pois pues, agora sí, despois tamén de dous finales apretados que non se conseguiron, bueno, pois pues, a, a Vitoria, pois pues, por fin chegou a Don Murcia e chegou agora. Eu me quedo cun dato, non? Que daba outro día a través de Twitter Obrapedia, como sempre, sí. non recordaba que facía 32 jornadas que a Obra do Iro non conseguían lanzar dúas victorias consecutivas, non? Esa fala de dificultade de, de un equipo bueno, pues da, da resistencia ou da economía da, da guerra que ten este, de que ten este clube para, para conseguir victorias ou da dificultade que ten. ¿no? Entón, bueno, pues a, a disfrutar delas, porque, bueno, eh, ponéndonos un pouco mirando para futuro, no sé si o futuro, non sei se gusta ou non, pero o que ven por diante é moi, moi, moi complicado, e eh, bueno, ter no botes a, as 4 vai ser importante. ¿no? A raíz diso que, que comentabades, eh, na rolda de prensa previa de Moncho Fernández, o adestrador dicía iso de que por fin deixamos de estar en permanente reconstrucción. Sí. Era un pouco a, a súa frase, porque sabemos como comezou esta temporada, non? Si, sí, eu eh, penso que foi... Pasa todos os anos, é normal. Mas este ano tuvemos a mala sorte das lesións. Uh -huh. O principio de temporada eran moitos xogadores novos para un esquema que é difícil entender. Uh -huh. e, e bueno, parece que, que vai a ser así eh, as nosas segundas voltas sempre foron millores, normalmente, <laughs> non? Que, a, que a primeira, porque cando o ritmo de xogo e tal xa, xa vai máis, máis entendido. Eh, é o que decías, ahora toca pelear moito. Entonces, pero bueno, xa temos catro, eu penso que o objetivo terían que ser na primeira volta cinco ou seis victorias. Eh, sobre todo que de mitad de tabla abaixo baixo está igualadísimo, quitando Manresa que se cedes un pouco. O resto está estamos todos igual. Entonces, unha vitória arriba, unha vitória abaixo. Foi moito. Si, sí, sí, este ano notase que non todos os equipos ou non sei si por económicamente ou por nivel de xogadores, pero pero está vai a estar moi complicado, sobre todo penso que o segundo posto por abaixo vai a estar moitos equipos aí metidos, entonces van vamos ter que pilar todos, eh. Basta ademais que vexamos os últimos, dous últimos postos moi de preto para que esta temporada pasen cousas, pois normalmente o final nunca se acaba movendo, nunca hai ascensos, para dicilo claramente. A, ver, sí, te marido, a se imos... Si ano que está obrado, pero a ver se toca, ¿no? Eu creo que ano pasado tamén te moñamos todos ese medio, a ver se si este ano que estamos nos aí, a ver se si vai pasar, non? Pero bueno, o mellor é escapar, e eh? non depender dos demais, nin de... por orgullo propio sí, tamén, o... non? Porque ao final, inda que non ascenda ninguén, Pues un querer, nunca no, quiere de, quedarnos en que trabajo. de que ves últimos... este trabajo estás a hacer todos los días, porque yo creo que si de algo podemos presumir todos sus brazos que de quedó que el equipo trabaja y trabaja bien, ¿no? las cosas pueden llegar, no pueden llegar por diferentes motivos, ¿no? pero sabemos que están a trabajar todos los días, pues arreo, ¿no? no creo que Moncho o su cuerpo técnico deise otra cosa. Entonces, por lo menos que ese trabajo que se ve sea recompensado ¿no? de una forma u de otra. Bueno, non sei como vedes a, a implicación ou a evolución, neste caso falábamos desa progresión despois de todos os problemas que houve ao comezar a temporada e que parece que agora xa están chegando os resultados porque se van adaptando os jogadores que chegaron novos. Como vedes esa adaptación? Por exemplo, Dulquís chamou moito a atención porque foi aterrar e xa parecía que, que estaba máis que acostumado a estar cos sí, seus parece... compañeros. Sí, xa non acostumado a estar cos seus compañeros. O sea, a cousa de de o ritmo do do equipo e eh, un xogador que estaba en activo é eh, é un tipo de xogador que falle falta moi pouco para crear como tira, non ten medo a tirar, colle responsabilidade, penetra, é un xogador moi completo, entonces ese tipo de xogadores eu penso que é máis fácil que que entren dentro do do equipo e eh, colle responsabilidade, non lle pesa e eh, é un xogador que se adapta moi que se adaptou moi pronto. Mm. Eh, penso que a base tamén, se cadra o mellor, eh, estaba Bencius, que, que se coñecían e tal, o mellor facilitoulle bastante a, eh, adaptarse o, o, equipo e, e coñecer o, o equipo. Pero, a máis vexe que do, do estilo do é un rapaz que pelexa, que, que non dá un balón por, por perdido, que penso que ese tipo de xogador é fácil de que, de que entre dentro do, do equipo. Vale. Sí, eu creo que, además, o que falamos un pouco, non? Un pouco a coluna vertebral sobre o que quería sustentar este ano o clube, sobre todo a experiencia, non? Que é un tan difícil de conseguir ou de pagar, non? Para un clube como o Adoiro, pois pues, estaban Surtason, pues, estaban Cheming, incluso tamén McDonnell, non? Neste sentido tamén era un xogador que tamén era clave para, para aportar ese pasiño adiante de estabilidade ou de, non sei, de, de saber plasmar as cousas que, que quería Moncho, non? Pois pues, Eh, e eh, con corbacho, pois, pues, cando a casi a, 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 a columna vertebral ben abaixo por, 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 lesións, creo que se destabiliza todo un pouco, costou volver a arrancar, eu creo que outra vez máis pois, pues, eh, o clube atinou pois, pues, coas fichases, e... Eh, e tamén coa paciencia, porque nin todos os clubes teñen a paciencia para para soportar, pues, igual as cousas que estaban pasando, non? De, bueno, de, de ter calma para fichar, para saber acertar no momento clave, porque todo o mundo queríamos fichaxes, queríamos a sustituto de Corbacho, queríamos, non? E tiviron esa calma tamén que é moi importante e as cousas se ven que, que pouco a pouco van eh, eh, pues, o base pues, costoulle igual ao no principio pues, un pouco meter na cabeza e, eh, eh, plasmar a, pizarra pero sabemos bueno, o xogadorazo que é como nos dicían que, que iba a ser en o caso de Dulquis eu creo que pues, eu creo, creo que ti tamén estás nelas, creo que As preguntas clásicas das rodas de prensa é como sí. non está, como non tiña equipo Dulquis, non? Que, sí. que pasaba con él? Ele sempre contesta que estaba esperando pues, unha boa oportunidade e, eh, pues, eh, estamos de unha boa que fose a dobradoiro, non? Non sei canto durará ni non, Esas son, cousas gustos que, que creo que é mellor non pensar de momento pero sobre todo, a mí o que me gusta de Dulquis, é que tamén fai mellores os demais, non? Non é un xogador egoísta pese a o papel importante que ten, é un xogador que quere o balón nos momentos quentes, non? porque pode ter un inicio de partido non moi bo e, e sempre quere ese balón, e pelesa, non? outro día xa vimos outra vez, pois, pues, roubou balóns importantes, está moi atentos líneas de pase, mí, en ese sentido, creo que tamén é dar a agradecer que, bueno, o traballo que fai, non, non nos triples. Home, esperemos que nos dure, dulcis, porque se hai que volver a, re, a iniciar no ese que proceso que de reconstrucción. <laughs> entón, <entonces> no <laughs> que a permanente reconstrucción vai ser ata final de temporada. Sí, a final es de temporada, non, mellor que nos dure moito, que é disfrutalo todo o tempo que este aquí, e eh, nada máis, o sea, non hai... E después pienso que en caso de que tuviera que marchar viría otro que debería <laughs> positivo. No siempre vamos a acertar los fichajes, eso está clarísimo. Sí, a ver ahora también con Benio Horta, tengo ganas de verlo porque es un jugador que va a tener muchas ganas eh, de ponerse, bueno, o pues sea, a aportar, ¿no? Eh, yo creo que también va a ser muy importante para este obrado, y que el no, hacemos con Llobet, que también me olvidaba de nombrarlo. Sí. que enseguida se está facendo un, un importante, non? Eu, e onde estaba, o, sábado estaba motivado nervioso extra. Nervioso, que... <laughs> e me acordo partido de Cerceda que, que de, de, na Copa de Galicia, pois pues, que xa se, se veía, non? Que el que estaba, bueno, que, que o pouco que que xogaba, o moito que xogaba, o poso do, do obradoiro era diferente con el, iso que temos os pues, xogadores excepcionais na no xogo interior, non? Pero se notaba unha cousa diferente cando el estaba e agora pois, pues, estamos volvendo a ver, non? Mm. Pues estivo ausente tamén Nacho Chollovet, volveu ás pistas, e o que dicía que este sábado estivo con motivación extra porque era o seu equipo, o o seu equipo de, da súa vida, que non era un equipo de de paso. Sí, é e, entón tiña aí sentimentos encontrados e veuse que estaba moi enchufado no sí, no partido, sí. como viste. Si, si. e é moi difícil, o sea, porque podes salir con un extra de motivación porque é o teu o teu equipo, estoute saído de pequeno. Pero eu recordo a Kendall fai dous anos, cando, co, cando veio co, co, co Canarias, que non era o Kendall que, que xogaba aquí. Claro, porque moitas veces a presión de xogar contra o teu equipo, porque é o seu equipo, eh, pode ser contraproducente, o xa sea, que se cadra a ansia que tens de xogar contra eles, pode restar na, na cancha. E, a máis, de, do ben que fixo o partido, notase que é un xogador que le vano en ten esa experiencia que nos facía falta moitas veces. Eh, a min pareceme que é un xogador que vai ser moi importante, eh? moi importante. Igual que cando estén Hurtasun, penso que van ser xogadores moi importantes no obradorio. No eh? decía, sí. Decían, Xemi, decían, xa ve tú outro día que lle vai costar máis xogar en Badalona, eh? E neste vai unha especie de ensayo general para ver sí. como vou facer alí é normal, non? Eu creo que sí, é verdad que alí. Ali si é volver a súa casa. Sí, ali vai ser distinta, vai estar rodeada a súa xente, vai ser complicado, así que isto, bueno, pues é unha especie de ensayo, non? De, de todo aquelo. <laughs> que pensades que pode aportar Hurtas? que o temos aí na recámara, a ver se acaba de, de estar listo, logo terá ainda que coller o ritmo tamén, ainda que se recupere da, da súa lesión, logo falta ese ritmo de, de competición, pero que pode darlle o, o equipo? Bueno, aparte, de, non, non é que estemos faltos, pero a parte de calidad, porque é un xogador que todo o mundo coñece, eh, aparte destes partidos que nos pasou que non sabíamos xogar os últimos minutos, moitas veces, quitándose xa de, da forma de xogo, porque pode salir a xogada ou non pode salir a xogada, pero incluso os arbitraxes, eh, o xogador que está o teu lado, eh, a confianza que lle das os xogadores, eh, saber medir eses tempos, os xogadores que levan tempo na CB, que están acostumbrados a xogar esos minutos, vannos a dar... Eh, sobre todo os xogadores que son máis novos, ese punto de calma no momento que lle fai falta ou ese punto de confianza que lle fai falta para, eh, eu penso que, que son que ese tipo de xogadores, tanto Corbacho como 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 Chemi, como Llobet, son moi, moi importantes por eso. A veteranía non, é, non son os anos. Cando decimos de que un xogador que sea veterano, que fai falta xogadores veteranos na, na cancha, e para nos entrenamientos e tamén no, no partido. Para en estos momentos que, che, que fan falta, que estén ahí. Yo pienso que Chemi va a nos dar, aparte de calidad, que, que está demostrado, va a irnos dar eso. poder medir mellor os tempos do partido. E saber tamén que te enfrente, porque o recorrido que ten eh, na ACB de, de, de equipos nos que xogou e eh, ribais contra os que xogou, tamén é moi importante non? De, de do coñecemento dos propios xogadores dos ribais que, que imos ter, de saber sí. bueno, pues, tamén dirixir un pouco os compañeros sobre quen van ter enfrente, porque é verdade que bueno, pues, poden facer o, o, scouting e eh, poden ver moitísimos partidos, pero as, carrerías ou as sí, manías sí, ou, pillo, ¿no? Claro, as cousas esas é difícil de de captar que eres un xogador rookie, un xogador novo, esas cousas, pois pues, as ultas, urtasun e eh, sabes saben ese tipo de xogadores, non? O Corbacho son xogadores que si sí saben a, a quen ten en frente ou o que poden ofrecer o rival que ten en frente ou o defensor que ten en frente. non? Bueno, pois pues Corbacho, que por certo xa deixou as muletas, parece que avanza correctamente a súa recuperación. Sí, sí parece que sí, que vai dentro de <laughs> tempo. que vai ben. Sí, vai dentro de tempo, leva, vai ben, e agora sin muletas xa... Xa o sea, se lleve un pouco máis contento tamén, hai que Hombre, decirlo, o sea, se decirlo. Sí, sí. normal, sí. vemos sí. no pabillón, non? que o varapalo para afición foi importante, pero para ele, sobre todo, personalmente, tivo que ser tamén, non? Sí, porque nunca había tido ninguna lesión, nunca, sí. bueno, quedando cando que romper a muñeca, pero foi un golpe, sí. pero nunca tuve ninguna lesión muscular, sí. de entonces preocupouse bastante, pero agora se está facendo bicicleta, se está empezando tal... Ademais, ver os partidos dende a barreira para un xogador, iso é un sufrimento. Sí. E máis, se, se ves que o equipo perde, e ainda máis, non? Sí, sí, peor, Así peor, que... peor. De se sufrese máis dende fora que dende dentro. <ríe> <ríe> bueno, imos ver unhas, unhas declaracións. Estivemos con Pepe Pozas, no Multiusos de SAR, repasando un pouco o que estábamos a falar aquí, como comezou esta temporada, con tantos atrancos, como unha, unha montaña rusa foi este, este comezo. Estivemos falando un pouco con el, como viviu e como está a vivir agora un equipo. A día de hoy mucho mejor, ¿no? yo creo que eh, teniendo en cuenta todo lo que hemos pasado ya a, a, a diciembre, yo creo que, que para un equipo es importante ¿no? y, y creo que ya, ya tenemos todo bien encajado para que el equipo siga, siga progresando y vaya por el buen camino. ¿no? Hemos tenido que poner mucho parche muchas cosas diferentes pero, pero bueno al fin y al cabo lo, que, lo importante es que el equipo vaya bien que se consigan las victorias y, y yo creo que vamos por el buen camino ya durante la temporada la verdad es que en pretemporada y en los entrenamientos muchos de ellos al no estar corbi no estar chemi pues tenía que hacer de dos en los entrenamientos o cualquier jugador tenía que cambiar su posición que no es fácil porque bueno conlleva muchas cosas ¿no? y, y después también el, el que vengan chicos nuevos en mitad de temporada y tenga que venir gente también a hacer como eh, entrenar solos con ellos para que para que vayan cogiendo las cosas y se metan en el ritmo de, del equipo y, y que los entrenamientos sean sean de un buen nivel, pues todo eso hace que, que necesitemos no solo de mí sino más de, de todos, no porque yo llevo aquí tres años pero por ejemplo Benji, hemos tenido la suerte de que bueno, comparten nacionalidad con, con los chicos nuevos y, y nos ha ayudado mucho para para poder meterlos dentro de la dinámica del equipo ¿no? y, y bueno, estar un poco pendientes de que, de que todo el mundo esté bien, por así decirlo. Yo creo que todo, ¿no? Yo, eh, después de, de tres años ya conociendo a, a todo el mundo y, y también conociéndose a uno mismo ¿no? y, y en el aspecto personal, pues... ...día a día, obviamente año tras año... ...pues tienes que mejorar ¿no?... Y, ...y en el profesional pues... ...conociendo a los entrenadores... ...a todo lo que se pide en este club... ...y, y todo lo que, lo que mueve ¿no?... ...te sientes mucho más responsable... ...de todo lo que, lo que hacen. La verdad que aquí estoy... ...muy contento y... y la verdad que, que sigo trabajando para que... ...para que los técnicos estén... ...igual que yo ¿no?... ...felices con, con mi trabajo... ...yo la verdad que... Cada año veo que fichan bases nuevos y, y, y me alegro, ¿no? Porque yo creo que todo los que venga al equipo y, y que tengan el nivel de, de los bases que estamos fichando, pues, pues mejor que mejor. Pues así repasaba Pepe Pozas un dos bases do y esa situación que fueron viviendo desde comenzos de esta campaña. Falaba un poco también de su papel, porque habrá de que Pozas venga a ser ahora mismo un veterano, ainda que se sea. un xogador de, de moi noviño, de, de pouca idade. Mm. Certamente, ten agora un peso, e ele falaba dese de, de peso, de ter que asumir circunstancias que, que foron sucedendo, ter que adestrar para ir a implicando ou adaptando os novos compañeros, e tamén falaba de que cada ano vai vendo novos compañeros no, no seu posto de, de base, el sempre sigue aí poñendo as cousas complicadas, non? Sí. Co, que vos parece un pouco o seu papel? é importantísimo, é máis un xogador moi importante dentro do, do, do club de feito, o principio de temporada, eh, tuvo partidos moi bons que, que foi o que nos estuvo metendo no partido. E, pa min, eh, Pepe un, é un base excelente, o sea, un primer base en calquer equipo. O sea, non, non, ten, non é un xogador que que diga ti que sea unha rotación, bueno, témolo porque temos un bo... No, non, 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 está ao mesmo nivel, temos dous bases ao mesmo nivel. O sea, para min Pepe o sea, un xogador moi importante no Obradoiro. A mí, para, a mí parece, un lujo, ¿no? Para Obradoiro ter un xogador como é un xogador implicado en todo, porque como el lo dicía, non eh, pero está implicado en todos os estamentos do clube, eh, é eh, un xogador que non sei, eh, igual por estadística non é, non sei, non, non é o gran héroe de dos partidos, pero eh, lendo un pouco o que fai o último partido, pois, xa o minutos os minutos definitivos, non? E, eh, cando a lo mellor, bueno, pois, pues por inercia de ser pois, pues, Miki quen teña que xogalos, eu creo que nese sentido é eh, unha tranquilidade para o propio entrenador, para o corpo técnico, ter, ter un, xogador como el que sabes que te vai responder a non ser, pues, no como todos temos días vosos, días, <laughs> días malos, <laughs> pero que te vai responder cos minutos que lledes des, eh, eh, coa implicación que ten el, non? Eu eh, creo que, xa o sea, te digo, para mí, parece luso, un luso para o Baduro ten un xogador como Pepe. Mm. Bueno, repítelo, moitas veces Moncho das estadísticas, que a veces nas estatísticas non se recolle todo ese traballo, a mellor pois pues, que de Cris, igual non é o que máis chama a atención se te posa a mirar números, pero logo está todo ese traballo detrás, ¿non? Home, e máis no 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 posto de base un posto importantísimo no, no uh -huh. gradoiro. Cantas veces ao principio de temporada vemos como está colocando o resto dos xogadores, como a, a mellor non acaba na asistencia, non lle apuntan a él, pero a xogada sí. formou na el toda, o uh -huh. sea, eh, as estadísticas moitas veces non reflexen unha realidade. Non sei que pensades de, de Mickey, de McDonnell, que... McConnell, que eu xa me mezclo entre, entre o base do ano pasado e deste ano, sempre mezclo aí nomes. Que, que pensades do seu papel? Porque ao principio parecía que nas bancadas entre os afeccionados non acababa de, de convencer de todo e agora nos últimos partidos, pois, si, xa está destacando, podemos dicir. Ou non sei se era unha sensación que había. Sí, eu penso que... Pero iso pasou con todos os bases. Sí, é, que o que sea, que non mesma. é... É que iso pasou no sempre. Nos primeiros partidos, todo o mundo... Oh, ah, boa, é mellor o segundo base. Como... No, o sea, é normal. É que é totalmente normal. Cando levas un, con base que leva aquí dos ou tres anos, está clarísimo que sabe perfectamente como hai que xogar. Sí. Pero un xogador que acaba de aterrizar aquí, que non ten o idioma, que ten que entender o xogo da CB, que ten que entender o xogo de Moncho, eh, pero é que é normal que lle coste os primeiros partidos entrar en ritmo, pero é que porque a mellor se si todas as pezas tamén eh, estuveran traballando e ti eres o único novo, a mellor se cadra é máis fácil. Pero claro, se cadra mellor, eh, empeza a temporada, a, a maioría dos xogadores novos, primer ano, as xogadas a veces perdese un, a veces perdese outro, eh, mal, o sea, pero é que é paciencia, foi todos os anos así é poanos, e po anos, e el non está a ver a outro estaremos nestas alturas hombre, e diremos que, cando le vemos despartido, mira o base que ben sale ahora, se era boa antes tamén. E que con Doni Macraz pasou, pasou tamén pues, oi, un pouco así claro. no? mesma, o que hai que pedir todo. agora é a regularidade, non? que creo que de momento está a ter entonces o que hai que pedir, eu creo que xa chegou bueno, máis ou menos o nivel que o, o aportar o que tiña que aportar, non? Porque cando falamos dun base director de xogo é que o que ten que ser, non? O, o que dirisa o xogo dos seus compañeiros, é ¿eh? moi difícil, pois pues, co, co, baloncesto actual ese, ese papel, ¿no? non, non é non é doado, non? Sobre todo, pois pues, un baloncesto ordenado, un baloncesto tan esquematizado como o que está a facer o e entón, bueno, pois pues, eu creo que o que lle temos que pedir agora, agora que xa estamos todos contentos con él, é eso, non? Que manteña a regularidade que quizás o Magrafo alón basado non, non mantivo, non? O, o, queríamos un poquillo máis, non? Tamén penso que este nivel se <laughs> si mantén este nivel hasta a final de temporada <laughs> Igual periga outra claro, vez Non, non, se si mantén este nivel puff. Por medio que non quede <laughs> Pero vamos a seguir escoitando a, a segunda parte desa de entrevista que tiñamos con Pepe Pozas porque ten algúnas cousas máis que contarnos Música Terminamos la temporada pasada diciendo que la liga perdía nivel, que no había el nivel económico que había antes y, y te plantas en septiembre viendo que equipos como Andorra, equipos como, como Canarias, con, con Tenerife, que hacen fichajes de, con jugadores de, de renombre y, y ves que el, que el nivel de la, de la liga da un salto bastante importante. ¿no? Yo creo que va a estar muy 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 difícil hasta el final porque todos los equipos son capaces de ganar en casa, fuera, contra rivales grandes, contra rivales pequeños. Entonces pues nos va a costar mucho, yo creo que, espero que no tanto como el año pasado, pero sí que, sí que vamos a tener que pelearlo muy fuerte. Yo creo que falta, por, por faltar algo falta Chemi, ¿no? que, que bueno que para nosotros es una pieza importante y, y se fichó yo creo que también para, para tener un protagonismo dentro de toda la plantilla. ¿no? Entonces yo creo que nos falta, nos falta un jugador que nos, que nos dé un, otra variante ¿no? de, de juego. Y, y a raíz de ahí, pues veremos si, si el equipo sigue progresando como progresa hasta ahora y, y hasta dónde podemos llegar. ¿no? Pero yo creo que, tal y como estamos ahora, eh, el equipo es capaz de, de ir ganando partidos y de, y de solucionando papeletas. La verdad, que como, como todos los años, ¿no? yo creo que. Ya el tercer año aquí sabes cuando, cuando la afición eh, tiene que responder no falla en ninguna y, y partidos como el de Gran Canaria, como el de Valencia en casa y seguramente como el de este sábado aquí en, contra la peña, que para nosotros también es muy importante, eso la afición lo sabe y siempre da un, un pasito más si puede. Miki penetra, le hacen falta, no la pitan, pero bueno, obviamos ese momento y, y tenemos un saque de fondo que, que, bueno, que tenemos una jugada preparada en la que buscamos un poco pues una situación para Artén, ¿no? Que en ese momento está en el banquillo y, y, y Miki hace muy bien, que viene al banquillo y le dice a mucho que que lo metiese en campo para, para hacer esa, ¿no? Porque bueno ahí podríamos tener una ventaja y, y la verdad es que no salió muy bien, ¿no? Porque bueno hicimos la jugada a la perfección y, y era o triple de David o, o canasta bajo la de Artén y, y al final bueno pues con un poco de incertidumbre y tensión eh, pues Artén cogió la pelota y, y acabó metiendo pues la canasta de la victoria. ¿no? Lo primero que hace es mirar el marcador para ver cuánto queda, ¿no? Y, y claro, cuando ves 0,1, que por debajo de 0,3 ya el único, el único que puede hacer el otro equipo es palmear el balón, no puede cogerla y tirar, pues ya te quedas un poco más tranquilo porque es muy complicado que la metan, ¿no? Pero bueno, siempre, siempre tienes ese... Y, y si a nosotros nos van a hacer un palmeo y lo van a meter, pues entonces al final, hasta que no suena la, la bocina, pues estás con la tensión esa de, de que puedes perder en el último segundo. pois pues isto último que nos contaba Pepe Pozas era esa canasta que metía Artem pos tivo aí nese partido contra o Murcia a fin de semana anterior, esa victoria nos últimos segundos. Que vos pareceu esa narración da, da canasta? Vístelo con con esos ollos tamén. Si, sí, de feito, bueno, vou ser sincero, sei eh? cando iba minuto e medio e vai "Vainos pasar outra vez." <risa> <risa> Creo que moitos. <Sí>, sí, si, <laughs> sí, pero pero despois que conste que falábamos antes, foi unha falta clarísima antes da xogada. Para mí era unha falta de tiros. Pero se cada millón ainda nos veu ben, que ao final non fora, non? Pois, ten, que outro día era o héroe do de partido. Desde que saiu a saludar todo o mundo, sí. estaba encantadísimo. Sí, sí. Que... <laughs> sí, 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 pero... a verdade pero... é es que sí, foi, recibe moitos aplausos, incluso cando sí. foi cambiar. Sí, a vos acabar como mola, ademais, sí. pero que tamén depende moito do estado anímico que ten, venlle moi ben, ben tamén, así sí, que... A, a gusto, moi benlle, perfectísimamente. Sí. O sea, máis que está crecendo unha barbaridade. una sí. realidad, el año pasado este dio un salto enorme. Sí. Eh, cada vez pienso que se ve más importante en el no equilibrado. Sí, en... eh, que ten confianza los jugadores. Eh, ves que cada canasta que mete disfruta canasta. Eh, como el año pasado se cada mejor, tiraba, eh, eh, parecía como que estaba mirando siempre por la Claro, a ver qué pasaba. Este año ves, ves de otra forma, va a ser muy importante, porque un jugador como Pusto Boy, Dolores con... Uh -huh. tal e como se está movendo agora. Sí, e de envergadura que ten, porque claro. a, o que ocupa el pues non é difícil, non é fácil telo non? No, na, liga, é, é moi importante nese sentido. Un así, con confianza e moi peligroso para, para o equipo rival, claro. Uh -huh. De feito, víamolo na, no vídeo de, de presentación ao principio, esa loita que tivo con, con Jordan, o xogador do, do Juventud, dúas dúas torres, podemos dicir. A mí sorprendeu-me porque Jordan, que físicamente é máis forte que él, ganoulle un 90% das, das loitas. Gostou-me moitísimo. Foi un... Penso que lle pasou por encima moi... Mm. Moito tempo do, do partido notouse, hasta que lle, tamén lle pitaron unha quinta falta moi xusta, moi xusta, pero bueno, temos este este ano si sí que, como outros anos, eu digo que non dependían tantos arbitraxes este ano si sí que vin varias cousas que non non se gustaron no. no, está claro que non están feitas tipo desdicilo, moncho no, tense o no, no, que o asente do clu tense pero, que bueno, no Cortar más. un pouco máis, pero non está no... claro que cando un árbitro se equivoca, equivoca se o pon opa pa outro pero, pero en este ano si sí que hai que se están equivocando un poquito más de lo que se tenían que equivocar. Tí, Crisa, decías que envías a arte en muy... pois pues, coa moral alta podemos decir sí, moi moi animado. Eu creo que é un xogador que depende moito da confianza que que reciba, non? Pois eh, sei sí, verdade que a mellor pois, eh, non a tiña gañada por polo que estaba facendo ou bolle evolución que se esperaba que podía ter e non e non conseguiu, pero este ano si, sí, non é partidos como outro día, ganas como outro día para él, pois para a autoestima é importantísimo. Eh, é un xogador que, bueno, pois sabemos que tamén está facendo moito traballo extra, leva o ano o, o ano pasado facendo con Víctor. Eh, eh, bueno, pues que as cousas se lle ben eh, pola varia pola dif diferente que tamén, no? nos o que pode aportar el nosogo, pois pues, temos arroz, temos a seim, temos a llovet, temos, te, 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 temos outro tipo de xogos, de xogadores, pero tamén o temos a, non? É importante que esa a, a, existe esa versatilidade, non, da que falámos na pretemporada que podía ser unha das claves deste obradoiro 2016 2017 Eh, e eh, bueno, eu creo que ademais eh, falar finalmente para lo poco ponga, frente en cara además de de ser sí. un sogador que, que, bueno, que necesita ese cariño Me ¿no? sí. bueno, pues, parece que estábamos mal acostumbrados a los de Salaméry que fue y llegó eh, sí. en una progresión en cinco partidos o y dice bueno pues como puso, tiene que pasar lo mismo No, é normal, esta progresión é normal, o que pasa que... Me era pasante. outra... Sí, sí, claro, o que pasa que foron de moi poucos partidos foi unha progresión enorme, mm. de una, da primeira no, volta no, a segunda volta. É moi era moi diferente. Era moi diferente, era moi diferente. Xa no campo un era máis nervio, sí. nervio, outro máis pausado, pero... Pero sei que os xogadores, con esa envergadura, como se moven, sí. puf, Tamén hai unhas semanas falábamos moito de Bencius, por dicía Moncho Fernández que necesitaba ser un pouco máis egoísta, non estar pensando tanto, pois precisamente nos compañeiros novos que, que viñeron e que el se, se adicou en corpo e alma a súa adaptación vedes que estea progresando nos últimos encontros sí, que dera xa ese salto que, que se lle pedía Si, sí, si, sí, a máis se, se veu como acabou a temporada pasada Os xogadores teñen eso o es sea, normal. O sea, pues esto era un bache, se sabía. O sea, de, pero que en cualquier partido iba a volver a salir. O sea, no es que esté en progresión, él es así. O sea, ya se sabemos cómo se haga, ya no es el primer ano que está aquí, ya eh, sabemos qué que nos vaya a dar. Que tres sus cuatro partidos regulares, bueno, ya miramos vos. Era algo que, que no era preocupante. Sí, no el era, problema era que en sí. un momento susto, no que todos mirábamos cara a él porque era hombre que. que, bueno, claro. que... recordamos que nos fixera a final de temporada pasado, non había un referente eh, polas lesións, por todo todos estábamos mirando para ele para ver que facían, non? Pero estaba, bueno, non sei se si se o explicaba de moito non, pero se estaba dedicando a outras cousas, parece ser, non? Que estaba dedicando a integrar os demais, estaba facendo un papel que tamén para un clube pequeno como o Obradoiro tamén era moi importante, non? agora, é de agradecer que, que se implicase en esas accións, además é un hombre tan impasible que parece como que non de resbala todo, pero non é así, non? Entón, bueno, pues, tamén é agradecer que tamén, bueno, pues, neste momento está facendo un traballo tanto diante como detrás, eu creo que moi, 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 moi destacado. Ora que dices iso de impasible que me estou acordando cando anunciaron a súa renovación do contrato Ay, no, esa no, eso... ese regalo que lle fan de no, no. de cervexas no. e quedaba como un pouco como se sí. si non pasara nada, non? Sí. Ese por, era por cada Non de cada xornalista, non é un so, un xogador moi. Era por cada triple, non? Que lle daban sí. un pack de de seis cervexas, así que non sei se <laughs> hai que empezar a, a acumular na súa casa Imos ir rematando dicía Pepe Pozas esa entrevista que parecía que esta temporada o mellor non ía a ser tan complicada, remataban a temporada pasada, pois pensando que había moita baixa de presupostos e ao final pois si sí que se está acumulando aí o, o traballo, non? Si, sí, ao final Xo Eu cosas... dicías tío, ao principio tamén claro, que principio... gañar un partido ou perder, vai vamos a estar moi moi xustos hasta o final de temporada. Mirao ano pasado fixamos unha primeira volta moi boa e despois a segunda forma de regular. A La Liga é larguísima. É larguísima. Eh, eu penso que este ano vai haber, o sea, vamos a estar seis equipos ou cinco equipos peleando aí por, por estar un ano máis na CB, eh? pero, pero vai ser máis complicado, eu penso que se cada o ano pasado. Eh? Non sei se é máis ou menos positivo que cantos máis equipos haxa, pois máis se vai revolvendo a tabo aí o final. Pero, por moito que se está vendo agora a tendencia é que os grandes son máis grandes, E eh, os pequenos estamos máis nesa, nesa dinámica, non? De un partido gañado, un partido partido, que vai ver máis movimento. Tamén depende moito das fichases, porque hai equipos que se van poder seguir reforzando, porque temos, con nós neste momento, pois pues, temos o Murcia, temos a Andorra, temos equipos que sabemos que en canto poida van, van botar de talonario, talonario e van, e van a seguir fichando, e o Bravero quizás non vai ter esa, esa capacidade de, de maniobrar, non? Pero pero importante bueno, seguir na, na peleza, que seguir que as cousas vayan, vayan así, e, bueno, pues, eh, Espera sorpresas, porque creo que o ano pasado que perdeu un poquinho o gradeiro e a capacidade de sorprender os grandes, non? Eh, eh, me gustaría que este ano pues, eh, se recuperase, non? De que victorias es que a lo mellor non no se esperaban, pois pues, que fosen capaces de facelo. Quizás non por talento, porque é verdad que con talento de equipos pues, como Madrid ou o Barça é moi difícil competir, pero si sí por outras circunstancias, non? Eh, me gustaría uh -huh. que este ano se recuperase esa vidiña, de caro aficionados tamén fosen sar, ¿no? Para que podamos ver de primeira <laughs> mão. <man. risa> sí. Pero me gustaría recuperar eso, non? Eh, creo que este estebradoiro de momento si non estás dando os pasiños para poder conseguirlo. ¿no? A mí a sensación son esas. Uh -huh. Por sí, porque sí. ano pasado foi así un pouco máis descafeinado, sí. eh, conforme agrada, non te sentías, o sea, sempre sendo bradeiristas digo, eh, mm. de, de o feeling que tiñas ao millor que te sentías co equipo, con xogadores, mm. con puf, vai chegar o Madrid, vai chegar o Barcelona, vai salir este, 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 vamos a gañar, a segunda volta foi moi dura e eh, entón o que estabas pensando xa, a ver si ganamos facemos as editores a, sí. a Pero ahora vese que vamos de menos a máis, como antes o ano pasado fomos de máis a menos, este ano vamos de menos a máis e... Pois pues que é case, case mellor ir sí, de sí, menos sí, a sí, a máis. o danzase teu penso que xa, xa, xa vai caer a primeira. <laughs> bueno, pois pues, o galla que, que se siga indo a máis e que se vaya recuperando todos eses xogadores que aínda faltan por incorporar, que vayan ben as suas... súas Recuperacións, eh rematamos aquí, Cris, eh Marcos, moitísimas grazas Gracias por acompañarnos nesta análise. Graciñas <laughs> e ata a próxima e a vostedes tamén agradecerlles que nos acompañaran neste novo programa de Punta de Tacón Volvemos no Vindeiro luns con máis información deportiva. Graciñas.